comenzamos o camiño rosaliano. En Santiago de Compostela, na praza de Vigo. Aquí situámose a casa onde a poetisa naceu. O 24 de febreiro de 1837. Na actualidade, lémbrase por medio dun monumento. É unha avenida que leva o seu nome, a Avenida de Rosalía de Castro. Continuamos pola estrada que vai de Noia de Tamirán, capital do concello de Avis. Aquí collemos a esquerda en dirección ao Ortoño, onde se atopa o domicilio da familia paterna. É sede fundamental do Seminario de Estudos Galegos. Agora collemos a estrada que vai a Picaraña, en Padrón, con desvío á dereita para San Xulián de Bastavales, en Brión, por onde pasa o río Sar. Na aldea de Soigrexa, Rosalía tivo residencia esporádica. E en Cantares Galegos dedica un poema ás campás da igrexa de Bastavales, unha das máis fermosas de toda Galiza, instalada en 1828 e que se podía escoitar desde a casa de Castro do Tumo. Saímos camiñando de Bastavales a Estrobe no municipio de Lodro. Unha vez cheguemos aquí, faremos o camiño andando ata o Pazo da Ermida, onde Rosalía pasou tempadas enteiras e mesmo escribiu parte da súa obra. A paisaxe do Val do Sar e do Ulla é impresionante. Estrobe a Padrón, pasiño a pasiño facemos camiño. Aquí hai varias paradas recomendadas. O Santiagueño do Monte, lugar venerable vinculado a lenda sacodea. A iglesia parroquial, Jardín Botánico Bos Polón. O momento culminante do camiño rosaliano é a Casa Museo. Está na aldea de A Matanza, a 1 kilómetro de Padrón. Fora, debaixo da parra da Horta da Paz e no auditorio, pódese tributar unha homenaxe a Rosalía. A 2 kilómetros de aquí está a igrexa de Santa María la Mayor, antiga colexiata. É o cemiterio da Dina, que canta Rosalía e onde estivo enterrada de 1885 a 1891. De volta a Santiago, acabamos na igrexa de Santo Domingo de Bonaval. Neste antigo convento dos dominicos está o Museo do Pobo Galego e o Panteón dos Galegos Ilustres. Aquí está o mausoleo de Rosalía, onde podemos facer unha ofrenda poética e floral.